Ok. perdón, é que me acaba de saltar que se está grabando. Que teño serios problemas coa banqueta. Ben, graciñas polo convite. Efectivamente, a exposición de hoxe ten que ver coa tese doutoral da que falaba Claudia. Para irme explicando dende o comezo. Eu partín na tese da idea dunha idea que resume bastante ben Manuel Rivas, que di que, curiosamente, o lado da imaxe por excelencia de Galicia, que sería esta viúva embellecida, casi sempre nai, aínda que embellecida, toda de negro e sempre agardando, atopamos outra Galicia que podemos definir pola loucura, unha Galicia tola, desnortada e queer. Penso que é certo, penso que é posible pescudar esas dúas visións de Galicia ao longo da literatura galega. O que me adiquei na tese doutoral foi a pescudar esa outra Galicia tola, que ao meu entender ten moito a ver coas viúvas de Vivo, coa que penso que se pode facer un percorrido dende Rosalía ata Xoana Torres. Coido que a imaxe de Galicia, como tantas cousas, parte de Rosalía de Castro, desas viúvas de Rosalía de Castro, pero non son as viúvas de Rosalía de Castro. Esta imaxe que posiblemente vemos na súa versión máis puramente metafórica no poema de Díaz Castro, no? Na Penélope de Díaz Castro, un paso adiante, outro paso atrás, Galicia, idea dos seus ollos non se move, no? Esa Galicia inmóvil, sempre agardando, que muller, sempre muller. Non son as viúvas de Rosalía, as viúvas de Rosalía acaban entolecendo, suicidándose. Son mulleres reais que non están dispostas a ser Penélopes eternas, no? Isto na realidade é algo que non pode asumir ninguna muller, no? Curiosamente, esa foi a representación que se foi fixando por excelencia, que aparece en innumerables poemas, sobre todo, pero en xeral na literatura galega. Porén, a nada que nos vayamos fixando, imos vendo como aparecen outras mulleres sempre relacionadas co tema da emigración e sempre relacionada co tema da emigración ou coa situación de viúva de Vivo. Vémolas nas Irmandades da Fala, que son unha etapa que eu non traballei moito, pero que dende logo me parece incriblemente interesante, porque foron grandes adiantados os seus tempos. De feito, eu penso que entenderían mellor o que anos máis tarde escribiu Xoana Torres aos homes das Irmandades da Fala que os homes de Galaxia. No período das Irmandades, no Teatro das Irmandades, atopamos personaxes que son personaxes que son viúvas e que están tolas. En concreto, a tola de Sobral, de 1927, de Porto Rei,
unha moza que se chama Felisa, que queda agardando a que o seu mozo volva da emigración. El marcha porque non lle permiten casar con ela, non ten posibles como para casar con ela. A familia de Felisa ten mellor situación e ela queda agardando por él, ¿no? En unha especie de viúva de vivo porque ela negase a casar con outro, a facer unha familia con outro, ¿no? Ben, eso unido a actividade lectora de Felisa e outros comportamentos que non son non eran os que se consideraban máis apropiados para a muller neste momento, levan a que a vila e a familia considera a Felisa tola. Neste sentido, hai un xogo moi interesante coa idea de estar tola, porque tanto neste texto como noutros, ese entolecer ten, digamos que representa dous puntos. Por unha parte, móstranos como toda muller que este fora do rol de esposa e nai inmediatamente unha muller tola, vale? E por outra parte tamén a tolice como refuxio destas mulleres, porque atopamos na literatura galega tolas que vemos que no fondo son tolas conscientes, non son conscientes de que a sociedade as declara tolas por estar fora dos comportamentos que se consideran propios, propiamente femininos, pero tamén están tolas porque na tolicie atopan o xeito de, polo menos, non facer o que non queren facer, ¿no? Vouvos ler uns cachiños da tola de Sobral. Permitidme, chegaremos a Xoana Torres, pero para que se entenda Xoana Torres, penso que hai que entender todo este proceso de outros personaxes femininos nos que ela tamén se vai a concentrar. Sí. Di, cando fun nena, fixen o que meus pais me mandaron. Cando deixei de ser nena e vin o que mundo, que no mundo cada cousa vivía a súa vida, eu que quixen tamén vivir a miña. Comín cando tiven fame, brinquei cando tiven gana de dar brincos, cabei no meu xardín e plantei rosas para arrincalas cando me apetecese. Nunca tiven en contas con conveniencias dos demais, senón as miñas conveniencias. Nunca andiven o estilo da xente, senón o meu estilo, sempre libre, sempre o meu antoxo. Tendo toda a terra por miña, moitas veces envexei as bolboretas. Verdad que deben ser moi felices? Que engado ter as poder voar dun lado a outro, pousa aquí, pousa lá, non che apetecería a ti ser bolboreta? Bueno, suponse que este é o monólogo dunha tola, ¿no? Detrás do monólogo desta tola está o deixademe tranquila, deixademe facer como ser humano que teño dereito a facer o que queira da miña vida, ¿no? Vivir a miña maneira. No Teatro das Irmandades, aparece tamén outra protagonista, María Rosa, noutra das súas obras de teatro, na que se reclama o dereito de María Rosa a volver. Este é outro dos puntos que van a aparecer con este outro tipo de personaxes femininos fora dos roles, as emigrantes.
María Rosa emigra, emigra do campo a cidade, chega un momento no que desexa volver á casa paterna. Isto é moi complicado. Detrás destas vamos a ver. O papel da muller é sempre o de viúva que agarda, non? No caso de Rosalía, algunhas tolean, outras suicídanse, algunhas emigran. Emigrar era algo así tamén como unha especie de suicidio social. Volver para a muller despois da emigración é moi complicado, isto vese en textos achegados a nós, como por exemplo no libro de Xesús Fraga, Virtudes e Misterios, no que a nai de Fraga, cando é unha moza que volve de ferias á aldea despois do seu primeiro período de emigración, se atopa con que as mozas da vila non queren, non poden, non as deixan falar con ela, porque que estaría facendo esta muller só en Inglaterra, no? Este outro punto que se vai repetir nesta outra liña de mulleres que non cumplen co arquetipo da Penélope clásica, no? Ou viúvas que entolecen ou emigrantes que realmente para as que realmente se emigrar supón na maior parte dos casos romper os lazos con Galicia, porque volver para elas era moito máis complicado. Estes dous puntos son importantes para entender a obra de Torres. Máis adiante, no exilio, atopamos tamén viúvas tolas. De feito, Rivas, cando pensa na representación desta outra Galicia, pensa na tola do monte de Castelao. Detrás destas tolas do monte, que aparecen non só en Castelao, senón tamén, por exemplo, en Seoane, hai mulleres que quedan soas, no? Que quedan desamparadas. En moitos casos, chegamos a ver como detrás dese desamparo está unha historia de migración tamén. Vese moi claramente en algúns poemas de Seoane. É moi claro tamén nun texto de Dieste, no Félix Muriel, en castelán, no que no último relato, que é unha especie de metáfora da Galicia daquel momento, ¿no? Da Galicia que dan en dictadura, a visión dos republicanos, digamos, é tamén unha moi nova viúva de Vivo. El emigra en canto casa con ela, o conto chamase Asegurada. Dicir, é asegura para el antes de marchar á emigración. E, todos na aldea cruzan os dedos para que ela quede preñada, para que teña un rol, unha ocupación, porque todos no fondo teñen na súa cabeza a posibilidad de que el non volte. Non queda preñada, e acaba convertíndose na tola da bisbarra. Moi significativo que ela mesma, no conto, nos di que en cada bisbarra hai unha tola, en este caso tocoume a min. Entón, é unha mostra moi clara de que Penélope, a representación de Galicia como a Penélope agardando eternamente, non pode funcionar, non? E para isto, Dieste colócanos ante a muller real, non? Igual que facía con Rosalía, igual que fixera Rosalía. Ben, pois, o meu entender, toda a obra de Torres ten moito a ver con isto.
Torres coloca no sempre personaxes femininos que de algún xeito teñen que ver con estas viúvas. Que curiosamente ou non son nais ou non son nais o uso, son nais extrañas, agora explicaremos por qué, algo que curiosamente tamén aparece así na poesía de Castro, en Rosalía de Castro non vemos a muller nai entre estas viúvas, ¿no? En cambio, na representación por excelencia sí que a vemos, ¿no? Sempre co neno en brazos mirando o mar e vestida de negro. Ben, penso que non é casual que as protagonistas de Torres sexan mulleres, que teñan moito que a ver coa viúva de Vivo, e penso que ademais podemos facer un seguimento de estas mulleres, en xeral do conxunto de mulleres que aparecen na súa obra, como un grande abano de figuras femininas en grados distintos de emancipación, camiño desa Penélope navegante que nos vai a colocar anos despois na súa poesía. Nas obras de teatro atopamos a exiliada que como muller consciente non entolece aínda que describe situacións moi duras nas que non lle debo faltar moito para entolecer. É unha muller que fuxe da guerra e fuxendo da guerra perde o seu fillo. Neste sentido, o que vos dicía, maternidades diferentes, neste caso unha maternidade perdida, e que nos sitúa ante unha das polémicas conversas da época, que outra das características de Torres, que podemos coller a súa obra en conxunto e ver como vai tocando cada un dos temas candentes do momento, vale? Un tema moi importante neste período é volver, non volver, volver do exilio. Que representa volver do exilio? A que se está volvendo? Volver para que? Hai quen decide non volver porque non quere volver a unha Galicia que non sexa unha Galicia republicana. Hai quen decide volver, hai quen volve, se frustra. Bueno, ela coloca en Malén un pouco todos estes dilemas para acabar situándonos en que o máis relevante no caso de Malén non é o que decida, que cada unha destas decisións teñen a súa xustificación, o importante é que Malén decida por si mesma, ¿no? Que non decida facer o que fai o seu ex-amante ou que fai o seu marido, senón o que ela por si propia decida facer. Non hai un final tampouco, Malén non volve, pero non hai unha resolución de ningún tipo de conflicto na obra, non? Son mulleres que quedan como colgando, como non se sabe moi ben que pasa co seu futuro, non? No caso da outra obra de teatro, Un hotel de primeira sobre o río, a protagonista achégase máis a estas viúvas entolecidas das que estábamos falando. É unha muller moi apegada ao mundo rural. Obra de teatro trata outro dos grandes conflictos da época, os conflictos ecolóxicos, non? Que sobre todo coñeceredes polas grandes presas que se fixeron, a oposición a as grandes presas,
Neste caso non é que a aldea da protagonista vaya a quedar baixo as augas dun río, senón que nesta aldea queren facer un gran hotel turístico. Neste sentido, probablemente Torres tamén se adianta ao futuro, porque non era un tema tan candente naquel momento, sí, o tema ecolóxico, pero máis ben por asolagar aldeas ou por colocar fábricas moi contaminantes e cuestións así, ¿no? La novela sitúa no sector turístico neste caso, pero a situación de fondo é a mesma, ¿no? É mercar as terras dos labregos para facer outra cousa con elas, e de fondo, claro, tamén a emigración interior, que é outro dos temas fortes no momento, ou a emigración do campo á cidade, ¿no? Ben, a protagonista non quere deixar a súa casa, oponse, non dunha forma curiosa. Os homes de galaxia valoraron, digámoslo así, a produción de Torres, a Torres en sí, digamos que a muller galeguista do momento, unha muller moi activa nos seus primeiros anos como escritora, fai o primeiro programa de radio para mulleres, fai o primeiro programa de radio en galego, fai teatro, pon a súa voz o servicio do galeguismo en meetings, e os homes de Nós publican e reseñan as súas obras. Unha das cousas sobre as que máis chaman a atención é a presencia da defensa da Galicia rural, no? do ecologismo, ainda que eles ainda non chamaban así, da Galicia rural. É certo, hai unha defensa da Galicia rural nesta obra, pero non é unha defensa sin brancos, sen grises, digamos, vale? Hai moitos grises nesta defensa. Torres móstranos como a vida da muller no rural é moi complicada, moi escrava. De feito, hai momentos da obra nas que a protagonista soña con viaxar, con aceptar as propostas para viaxar do seu mozo, pero vese incapaz. Ainda que soña con facelo, sabe que manter a súa casa e as súas terras son bastante incompatibles con facer outro tipo de vida que realmente tamén lle apetece. Lle gustaría ter máis tempo, lle gustaría poder viaxar. Pero non, isto en realidade non é compatible coa vida dunha labrega. É dicir, a posibilidade de viaxar da Penélope viaxeira xa está aquí, pero está aquí como un soño que non se pode cumplir, non? E cando nos fala tamén da vida nas cidades, aínda que o pon nas voces que a protagonista critica, non deixa de verse como hai algunhas cuestións que para a muller si son positivas, no sentido de que na cidade é máis doado para elas ter máis tempo, porque están libres das labores do campo, e relacionarse, ter tempo para charlar coas veciñas, ¿no? O tópico das veciñas tomando algo xuntas despois de xantar aparece nas obras de Torres varias veces cando estas mulleres están vivindo nas cidades. É dicir,
é certo que a defensa ecolóxica está aí, pero os grises que hai nas obras de Torres, os homes de galaxia do momento non nos vean. Ademais, esta muller é unha especie de viúva de vivo tamén, porque se fixo cargo dos seus sobrinhos, fillos dunha irmá que morre na emigración en Alemania, o seu sobrinho que vive con ela, é mariñeiro, vive do mar, e durante toda a obra están preocupados porque el non regresa do mar. El morre no mar, e a protagonista remata noutra especie de loucura, como das protagonistas que estábamos falando, pero loucura moi lúcida, no sentido dende esa loucura sigue facendo unha forte denuncia do caciquismo da época. Ben, en todo este correlato, chegaremos a Dios María, a diferencia con estas outras protagonistas. En a Dios María, a protagonista é un adolescente. É un adolescente para a que comezan a abrirse portas. Que veñen doutro dos tópicos que van aparecendo entre estas mulleres tolas, que o da lectura. A protagonista de A Dios María é a filla lista dos Briz, a filla que a mestra recomenda que siga estudando porque ten capacidade. E conta cuns pais que agora sí van a apoiar estas ansias de estudar. Neste sentido, penso que hai que poñer en valor, penso que Torres o fai, o cambio de mentalidade que se produce a partir da emigración a Europa dos anos 60-70, ¿no? Os galegos comezan a cambiar de rumbo migratorio cara a Europa, aproveitando que Europa necesita desesperadamente man de obra para reconstruirse. É certo que unha emigración que foi moi planificada e desexada tanto pola dictadura como polos países receptores que necesitaban man de obra. É certo que ten unha forte base económica, pero tamén é certo que falamos dunha Galicia en dictadura e que toda esta época e toda esta periodo migratorio non se pode explicar simplemente así. E penso que Torres era moi consciente, a Dios María responde a meditar sobre moitas cuestións arredor da emigración nos anos 60-70 e da muller en particular. Neste período hai un cambio de mentalidade moi forte, xa non se teñen fillos pensando na casa, en manter a casa, empezan a terse fillos pensando en darlles unha educación. Isto axuda, claro está, a posibilidad de controlar a natalidade, ¿no? Pero tamén a conciencia de que de que o campo non dá, de que queiran ou non van ter que sair do campo cara as cidades, non? Neste sentido, a obra de Torres non nos fala só da emigración a Europa, fálanos, penso que moi ben e dunha forma moi interesante, da emigración interior, e faino dunha forma moi curiosa, pero moi real en Galicia, que
é o feito de emigrar do rural á cidade sen nin sequera moverse de casa. A casa da protagonista de Adiós María está no que pouco a pouco se vai convertindo en periferia urbana. Isto foi unha realidade que viviron moitas cidades galegas, que é moi visible hoxendía, non? Se vemos Vigo dende un alto, vemos unha cidade que en realidade ten un núcleo urbano relativamente pequeno, rodeado de núcleos rurais moi grandes que hoxendía son a cidade de Vigo, non? Que nos que se empezan a misturar zonas industriais, zonas de supermercados, servicios, grandes supermercados, no medio de o que eran parroquias, ¿no? Zonas rurais. Isto é o lugar onde nos sitúa Adiós María no seu relato. É dicir, é un libro que nos está falando da emigración a Europa, pero tamén da emigración interior, incluso da emigración sen moverte de casa, ¿no? A súa familia, ademais, sobrevive mantendo as dúas ocupacións, que é outra característica nosa moi, moi forte, non? Seguir cultivando as terras no tempo libre, na fin de semana, e incorporarse ao traballo industrial da cidade. Tamén nos mostra, ademais, como moitas veces a emigración a Europa foi seguida da emigración campo-cidade, non? Falándonos de outros, non da familia protagonista, pero vendo o panorama que a rodea, vemos como algúns retornados non retornan ao mundo rural. Onde ia. Comezase a pensar en como sobrevivir, en como conseguir que a xeración seguinte non teña que emigrar a idea de agrandar a facenda cos cartos da emigración non funcionou. Están impulsando a xente do rural ás cidades e os pais galegos empezan a ver a educación como a única posibilidade de acabar con este sair constantemente dos seus fillos do país. Ainda que hoxendía sabemos que tampouco deste xeito o chegaron a conseguir, porque as últimas xeracións tamén están emigrando, co seu título universitario baixo brazo, algo que curiosamente tamén anticipa Xoana Torres nesta obra, porque o seu irmán pequeniño, que un bebé, hai un momento en que lle di cala, non chores, que a ti xa te vexo en Noruega polo menos. Tivo razón. Algún acabou en Noruega na xeración do irmán pequeniño. Ben, volvamos a Masha. Masha, protagonista, en principio, comeza a albiscar algunhas oportunidades que as mulleres doutros períodos non tiñan. E ante unha situación de desamparo, a muller real o que lle quedaba como moito era o recurso á loucura. No caso de Masha, parece que vai poder estudar, empeza a prepararse para ser secretaria, e neste momento a seu pai despídeno, aparece a emigración, como sempre, como solución para a creba da economía familiar. En principio, isto non debería supoñer un cambio brusco das expectativas da nena recén comezada na adolescencia,
Porque a idea de seus pais é que ela quede na casa ao cuidado dos avós e continuou cos seus estudos para secretaria. A realidade é que os tempos tampouco avanzaran tanto e os avós cos que quedan a casa non están preparados para asumir esa responsabilidade, esa idea ou para valorar a importancia da idea de que máis estude. O avó é consciente, pero vive amarrado aos silencios, á botella despois do traballo e non interfire en nada, en realidade, é unha especie de gran estatua na casa. E vai ir deixando facer a unha avoa que a todas luces é a mostra no libro da educación da sección feminina de Falange, no? Ela vai reproducir todos os tópicos sobre o que a muller debe ser e o que a muller debe esperar, no? Vai martirizar a Maxa con para que lees, vas a entolecer de tanto ler, o teu lugar está na casa, mira como está a casa, hai que limpar, hai que entender o meniño, o bebé. En realidad, Maxa é outra nai atípica porque vai acabar facéndose cargo dun neno pequeno e pouco a pouco vai ocupando ese rol de viúva metida na casa, sen poder sair, extenuada de cansancio, porque leva como un caracol a casa a costas. O refuxio que vai atopar, aínda que hai momentos da novela nos que tamén xogue coa idea da loucura e da morte, o refuxio que vai atopar vai ser escribir, non? Vai nos por falouse, tense falado moitas veces, non? A nova narrativa, o monólogo interior. Ela vai nos contando a súa propia historia, as cartas que lle escribe a súa nai e que non chega a enviar porque outra cuestión que nos mostra a nena é esta responsabilidade asumida de que da emigración non participan só os que se van, tamén participan os que se quedan. Ela entende como unha obrigación que os que están fora non sintan preocupación polos que quedaron na casa. Entón, tampouco lle vai a contar a súa nai, en realidade, nada do que está pasando, aínda que eu quixese contar. Ben, aínda que se codea con esta idea de morte ou de loucura, vai se refuxando en escribir ata que o seu corpo non pode máis e acaba dando síntomas de alarma por anemia. Está extenuada, agotada e anémica. E o médico aconsella repouso, convalecencia. Nesta convalecencia ela sigue escribindo e vai buscando unha saída para sí mesma. É moi curioso como vai buscando unha saída para sí mesma botando man das ferramentas que teñen as mulleres da época. Non é que chegara a elas moita literatura, pero chegaba moita novela rosa, non? O franquismo estableceu moi fortemente como medidas de entretemento, no? As novelas rosas para elas e as novelas de vaqueiros ou de aventuras para eles.
E Torres vai botar man destes mecanismos da época, desta literatura por todos coñecida, e máxa nas últimas páxinas da novela vai escribir a súa propia salvación, primeiro como protagonista dunha novela rosa, para logo decidir que para que será protagonista, mellor será que escribe, non? Unha nova corintellado que se fai de ouro contando os problemas de rapazas como a ela. A diferencia é que nesta novela rosa de Masha, a protagonista, cando por fin consigue casar co príncipe azul, o que soña é con bananas, vitaminas, para que non se lle caian os dentes. É dicir, unha parodia da novela rosa. E así nos deixa Torres, realmente deixanos cunha nena anémica, buscando unha solución para si mesma, botando man das novelas rosas que xa non entolece, que unha viúva porque, aínda que súa nai fuxiu desta situación, as mulleres neste período empezan a emigrar en masa con eles e tamén soas, ben, o peso da sociedade, ¿no?, acaba caendo sobre a que queda na casa igualmente. É unha novela aberta, non sabemos que vai a pasar con ela, pero na novela está moi presente o mar, o peirao, o ir a pasear o peirao, a cidade, e a posibilidade de viaxar e de soñar. Unha posibilidade que vamos a ver realizada anos máis tarde no poema Penélope na Penélope Navegante de Xoana Torres. Penso que ata aquí, non sei. Vale, pois moitas grazas, Ana, pola túa intervención. Tamén outra vez darlle as grazas á Universidade de Varsovia por querer colaborar neste evento, así como a Universidade do País Vasco, non, os centros galegos, e tamén obviamente o público, que hoxe somos bastantes, así que moitas grazas por participar. Agora abro a quenda de preguntas, non sei se alguén quere comentar algunha cuestión, preguntar algo ou debatir incluso. Podes activar o micro e falar cando queirades. Bueno, pois, se ninguén quere falar, vou falar eu. A min, Xoana Torres, encántame. Ademais, bebín moito da túa tese, porque o meu TFG, bueno, o meu TFG falei de Adiós María, tamén do elemento de emigración. A emigración é algo que a min toca moi próximo, porque na miña aldea hai moitísima emigración, foi un movimento xa dende hai bastantes anos. Entón, gústame tamén como... faz ese percorrido pola obra de Xoana Torres, vendo ese mundo escuro de emigración, porque moita xente pensa que Galiza, e incluso hai xente que o defende, que Galiza é unha terra matriarcal, de mulleres libres e mulleres empoderadas, e a realidade foi moito máis escura. Eran mulleres que quedaron soas e tiveron que tirar para adiante por unha situación social e histórica, que non lles quedou de outra, que non foi unha elección libre, e ademais que finalmente tiveron que traballar fora, pero tamén dentro da casa. Entón, tiñan unha dobre opresión e unha dobre carga. Xa non só nos cuidados do fogar e nos cuidados familiares, senón no cuidado económico de ser esa figura que traía os cartos a casa. Entón, pareceme moi interesante, incluso como dix agora, non, que falabas de que na tola de Sobral que dicía que voar, pois que era ese desexo de liberdade, ese desexo de ser, de querer ser algo máis, que o mesmo lle pasaba a María, a Maxa, cando quería ler. Ela lía para descubrir novos mundos, para soñar con algo que a levase fora do fogar e da realidade que estaba vivindo pola emigración dos seus pais.
incluso a importancia do mar, non? Que moitas veces ligamos a forza do mar coa liberdade, co desexo, co noso propio ser interior, e realmente é unha realidade que sí que conseguiu Penélope, pero non todas podían ser Penélope. Iso era un pouco unha utopía, un soño que, como ben dixeches, no rural é moi complicado. As mulleres do rural, as mulleres en acceso a educación e as mulleres que tiñan as súas costas unha familia e unhas responsabilidades, tiñan moito, moito máis complicado poder chegar a ser esa Penélope. Entón, agradezoche ese percorrido que faz ao largo da obra de Xoana Torres, porque é moi interesante e moi representativo da realidade que foi. Sí, Pardo Bazán xa dicía, é certo e mentira, que a muller galega non necesitaba que ninguén emancipase, porque xa emancipara o traballo no campo, non? Claro, a muller galega non podemos medir a súa emancipación polo feito de traballar. Sempre traballou, ela traballaba no campo. Isto non sucede en todas partes, non? É unha característica, seguro que non son nosa, pero moi nosa, non? Pero isto non impedía que sufriran opresión patriarcal igualmente. As cartas destas mulleres que mantiñan a facenda mentras ele estaba fora están cheas de contarlle pormenorizadamente al que está facendo e que vai facer. Elas atopábanse con moitísimas trabas legais e moitísimas dificultades. Na dictadura igual, ¿no? Na obra de Xesús Fraga vemos as dificultades que ten a avoa para emigrar, porque en realidade ela non podería sair do país sen o permiso do marido e o libro de familia, e non tiña ninguna das dúas cousas porque o marido estaba en algún lugar de América perdido, ¿no? Isto foi unha situación moi repetida, e así con miles de cousas. Incluso eu diría que as nosas famosas bruxas, que son outro tópico, a parte do matriarcado, en realidade son viúvas de vivo. Ou en realidade o que hai é que eran mulleres que quedaban soas, había quen aproveitaba esa soidade para facerse coas súas terras. O sea, o que hai detrás da maior parte destas historias, destes mitos femininos galegos, é o desamparo da muller. Exactamente. Xusto. Esa está ben, sí. O sea, creo que hai que poñer isto sobre a mesa, porque que, ademais, sigue moi activo o mito do matriarcado, ¿no? Por exemplo, o meu entender, para min un exemplo moi moderno e moi achegado a nós, sinto a crítica, pero vexo así, está moi de moda en xeral o muralismo, o cal está moi ben. Hai un muralista que se chama Joseba MP, creo que é, que fai mulleres xigantescas con saco de patacas na cabeza, ou no, mulleres grandiosas, no? Eu sei que lo fai coa mellor vontade do mundo, ¿no? De exaltar a forza destas mulleres que traballan o agro, pero penso que non podemos facelo, seguilo facendo así. Sempre se fai como unha honra ao mama, que mulleres fortes, que son capaces de levar o traballo da casa soas, que manteñen a unha familia, que non, son mulleres escravas. Que acaban coa cabeza chatada de tanto cargar patacas, ¿no? Quero dicir, sempre se loa o esforzo sobrehumano de heroínas que levan a cabo as mulleres galegas, ¿no? E que as mulleres galegas non poden seguir ocupando ese papel, teñen dereito a non ocupar ese papel, ¿no? Sí, creo que por eso o tiña moi claro, pero non se entendeu.
Non sei se alguén máis quere intervir. Veixo que hai xente que puxo a cámara, entón non sei se porque queren falar ou non. Bueno, pois se ninguén ten ninguna dúbida, nin quere falar, pois podemos dar por finalizada a conferencia. A menos que, Ana, a ti queras comentar algo máis, ou non, tampouco. Coito que non, non sei. Pois entón, nada. No meu correo público, se alguén quere facer alguna pregunta. Sí, é certo, Ana, ten aí o correo nas redes. Podedes facerlle unha pregunta se vos dá agora un pouco de vergonza. Bueno, entón, se ninguén quere falar, despídome dando outra vez grazas a Ana por intervención e o Centro de Estudos do País Vasco, da Universidade do País Vasco e da Universidade de Varsovia. Vémonos na seguinte. Chao. Hello, guiño, gracias. Chao, gracias. Hasta luego, gracias.